Cerqueiros Galegos reclama unha cota diferencial para a sardiña. O vicepresidente da entidade sinala a importancia desta medida sempre e cando se respeten as capturas. A sardiña está a ser un problema, aínda que menor para o cerco galego. A pesar de haber unha gran cantidad de produto no mar, o prezo é moi escaso unha vez chega a terra. Así, desde Cerqueiros Galegos sinalan que sí que se debe diferenciar os cupos entre barcos, pero sempre e cando se respeten as capturas e non se faga de forma exagerada. A sardiña é a que hai, é a que hai. O que hai que, para que teña máis valor, non é cuestión de traer todo xunto nun día, nin que non cheguen para funcionar. Que hai que poñer os topes, diferenciar os topes dos barcos? Pois sí, diferencianse, pero sin facer unha barbaridade. Que un barco grande ten que traer 4.000 kilos diarios, pois que traia 4.000 kilos, e un barco pequeno 2.000, pois trae 2.000, e creo que íbamos a quedar de acordo. Deste xeito, Cerqueiros Galegos considera que deberían quedar claramente dous topes diferenciais. Cando chegan ao País Vasco, a Cantabria, chegas aí arriba, e os vascos, e os cántabros, e os gallegos, que quedamos todos de acordo, en traer un tope diferencial de 2.000 kilos, que na anchoa non tiña que ser así, porque ten un precio máis grande, e tapa ben os gastos da seguridade social e máis do gasoil do barco, co que leva a maiores por encima dos demais. Pero bueno, hai que poñer dous topes diferentes, iso hai no que poñer. E aquí tamén, ou senón, que se repartan as sardiñas individualmente, como están os xurelos e a rincha, e que cada un bote a súa cando queira, cando poda, cando lle conveña, según o precio que hai. E nada máis, algo hai que facer, pero temos que volver a modificar isto, que non nos modificamos.